de Ajiño, destas festas 2024, dicir que é un orgullo enorme ter un ano máis a unha artista local. O ano pasado tuvemos a Susana San Pedro, que sempre intentamos tirar de xente daqui da zona. E ademais é que esta artista é polifacética, porque tanto che fai teatro, tanto che fai pintura, tanto che canta, tanto che baila, tanto che fai rir como chorar. De todo, de todo. Así que nada, deixo-vos con ela, é a nosa pregoeira de parte da Comisión de Festas. Moitísimas gracias, Nusca, por estar aquí con nós. E, por favor, quero que lle dades un aplauso máis grande que se escoite no grave, a poder ser. Gracias. Bueno, en canto me dixeron si quería vir a dar o pregón, escoitaseme ben, porque isto é importante. Sentín un orgullo tremendo, dixo eu, claro que sí, como non vou a ir. Pero a medida que iban pasando os días, iba pensando eu, Dios mío, menuda responsabilidade, porque vir dar un pregón non che calcara cousa. E non por que me poñan un micrófono con público, que a min iso, pois, é o meu. Pero a responsabilidade de dar o chupinazo de salida dunhas festas tan importantes, dun pueblo tan importante como é Ajiño, bueno, Ajiño de Bes. Así que benvidas a Ajiño de Bes. E hoxe a mañán, cando me levantín, dixo eu, a rechispa, queres ver que estou nerviosa? Queres ver que non tiña pensado? E tuve que facer chuletas ao final, máis que nada por non olvidarme de agradecementos e desas cousas, non é porque me vayan a faltar argumentos para rechear ahora aquí un cuarto de hora. Un cuarto de hora ou xa veremos. En canto os chispas, que son os que van a tocar despois, empecen a botar chispas, porque se boto aquí eu moito tempo, pois decidimo, facedeme así un... sabes? Eso si me alargo algo moito, Primeiro quería dicirvos o que me vincula a min con este pueblo, non? Con Ajiño. E ao principio dixo eu, pois tampouco me vincula tanto, quero dicir, Ajiño. Pero de que me puxen a recopilar os traballos que fixen aquí en Ajiño, creo que non podo concebir a miña vida laboral sin nombrar Ajiño, porque ao final penso que só traballín aquí. Veredes, cando era unha rapaciña moi nova, estou vos falando de hai máis de 40 anos, traballín aí na depuradora de Ajiño, que hoxe xa non existe. Acordades vos dela? Veña sacos, veña sacos. Vou-vos a dicir un secreto, traballín 2 días. Me reventaron. E veña sacos, perdi eu, perdi o mío, o mar dá tantos misillóns, lo. E aguantei moi pouquiño, pero era unha nena pequena tamén, empezaba a traballar. Despois, estuve traballando un verán no que leva hoxe aberto todos os días, solo, que se chama o Abuela Marinera. Bar, restaurante, non sei como abriron en esta ocasión, pero daquela daban comidas, era un bar e un restaurante. Tamén traballei aí un verán inteiro, así que sí que levo traballado aquí tempo. Pero tamén, como todo mundo, botín uns anos traballando en López Soto. Quen non traballou en López Soto? Ninguén, non? A ver, levantad a man, ninguén traballou en López Soto, lá. Pois eu sí, eu botín tamén anos e anos, para que non se me olvide. Despois estuve traballando nun comedor escolar dun cole daqui de Ajiño, e aínda onte me recordaron unha cousa moi bonita, desbloquearonme como un recuerdo moi chulo, e díxome unha persona, a miña filla era moi mal comedora, e gracias a ti, polo menos o tempo que botín ali no comedor, empezou a comer ben, incluso subeu de peso e tal, porque díxome ela, botabas a comida polvo de hadas. Eu botaballe de todo con tal de que a rapazada comera con un pouquiño máis de alegría as cousas que normalmente non se comen. Pero moitas gracias por desbloquearme o recordo ese tan chulo. Bueno, o que me vincula tamén con Ajiño, desde logo, porque eu son unha repugnantiña a hora de tomar o café con leite, ten que ser nunhas circunstancias moi características. E aquí, aí os nosos amigos Emilio máis Carmen, pa min, fan o mellor café de Ribeira.
Bueno, Emilio non, quen o fai a Carme, pero Emilio sirvecho con tanto cariño que tamén xa parece que o café que xa sabe mellor. Ese é o meu vínculo, pero se hai un vínculo que me une a Ajiño totalmente, é unha muller solteira. Sabedes quen é? Vou a dicir con música. Canto moi mal, isto pos que dicides, sabes facer de todo non, cantar canto fatal. Era unha muller moi ben. María Cubana é a que máis me vincula, porque Xandre Millé fixo esa canción maravillosa e eu, pois, protagonicín o videoclip. Quería vos agradecer que estivesedes aquí hoxe, parece que vai a empezar a chover. Isto todo é por culpa dos da Comisión de Festas, porque cando foi que dixeron vamos a facer este ano a Festa da Agua, e foiselle das mans o patrocinio, porque dixeron vamos a facer un patrocinio a nivel mundial e vamos a facer que haga agua en todo Galicia para que se enteren do da Festa da Agua, e foiselle das mans. Sabedes o de que si queres que non chova un día, levas os ovos a Santa Clara? Os da comisión iban os quitar de noite para que chovera. É como a noite vai a chover e anularon a Festa da Agua, e eu dixo que ao mellor facela a noite non era mala idea, porque se teríamos agua de abondo, quero dicir, sería unha festaza da agua. Gracias por ese aplauso tan espontáneo como merecido. Bueno, eu quero falar agora dos da comisión, de min xa falín bastante. Quería recalcar que recuperaron unhas festas, e por iso as traio anotadas, desas sí que non me quería olvidar. Recuperaron unhas festas que se facía moito tempo que non se facían, e iso é maravilloso. O sea, que nos une máis a un pueblo que as festas, o jolgorio, a alegría, non? Recuperaron a Festa dos Mallos, que non sabía eu que había aquí, a Festa da Navalla, a Romería do Neno, que esta nin siquiera tiven que anotala, porque a primeira vez que se fixo foi no 1999, a festa, a Romería do Neno que se fai en Couso, e non a tiven que anotar porque foi o ano que eu tuven o meu primeiro neno, 1999. Así que esa teño agravada. Gracias por recuperar todas esas festas tan chulas. É a festa do outono, que non sei se será unha especie de castañas asadas e cousas así, unha especie de majosto, que está genial. O sea, para que non se me olvide ninguna, será por festas en Ajiño, festa da xuventude, da Navalla, do Neno, do outono, da xuventude, repetino, os Mallos, o Carmen, con procesión marítima, terrestre, tal, bueno, que teñen unha chea de actividade. Eu, a xente que se dedica ou que decide formar unha comisión de festas para ir a pedir, para facer as festas, para min teñen toda a admiración do mundo mundial, porque parece unha traballeira increíble ter que enfrentarse a ir pedir a todos os problemas que surden, non sei, a todos os niveles, pero os peores os meteorológicos, que sabiste, porque vai a chover en julio, non? En julio non chove, pois sí, en julio chove, e hai que anular cousas, hai que facelas de outra maneira, temos pouco tempo para... O sea, para min, unha admiración total. E aparte que é un grupo de xente noviña, con 20 e sin 20, que son un grupo de xente nova, teñen moita ansia, moitas ganas, e para min de verdad que son admirables, ou non o é? Hombre! Bueno, eu quería darlle as gracias, unha por convidarme a estar aquí, que para min é un honor tremendo, pero se alguén de verdade merece un aplauso grandísimo é esta xente, porque son os últimos en deitarse, porque alguén ten que quedar a recoller.
son os primeiros en levantarse porque alguén ten que dar as alboradas para que se levanten o resto da xente. Son os que máis traballan e son os que menos disfrutan das festas. E a todo isto temos que añadir que a xente nova, que algúns teñen os seus traballos, que están estudiando e que teñen familia e que teñen unha vida como temos todo o mundo. E a pesar de todo están aquí e están dando todo o mellor que poden de sí mesmos. Así que, si alguén merece un aplauso tremendo, é a Comisión de Festas. Así que este aplauso tremendo, este sí que teñen que escoitar a... Só os vi máis intensos, Aí, crecendo. Bien, moi bien. E antes de nada, o sea, xa por último, para deixarvos comer as sardiñas e que os chispas non empecen a botar chispas antes de tempo, agradecimentos, porque me dixeron que as casas particulares estánse portando genial cando van a pedir. Para min eso xa, eu prefiero dar. Pedir cóstame moitísimo, o sea, outra admiración máis pola miña parte para toda a xente que pide polas portas das casas para as festas. As empresas que tamén se están portando genial, aos entes públicos e autoridades locales, para todo o mundo, moitas gracias. E unha cousa, falando así co presidente da comisión, non? Cando me dixo si quería vir, díxome que, bueno, despois de falarme de todo o traballo co que se atopan, con todas as trabas, todos os cambios de última hora que sempre existen, dixeme, a explosión de emocións que sintiron cando o ano pasado, cando acabaron os fuegos, na traca final, o aplauso tan tremendo que recibiron da xente, foi como un desborde de emocións e dixeron, joder, pois non fixemos tan mal. Así que, para que o sigan facendo non tan mal, este aplauso para a Comisión de Festas, grandísimo, para que sigan facendo por moitos anos. E nada máis, miña querida xentiña, como dixo eu, disfrutade das festas, pero coidádevos, portádevos ben e sede bien, moi felices. Moitísimas gracias por invitarme a estar hoxe aquí. Agora sí que vou comer unha sardiña, que antes non a comín, porque non vai a ser que se me atravese un espiño ou algo así. E agora deixo-vos a todos ca actuación dos chispas. Andades. Vente para cá. Veñen de mexar o medo. Xa quedou todo tranquilo. Pero non vos vaiades, que ves o comer das sardiñas e ides escapando, xa. Si nos mollámonos todos. A máis, agora que comestedes aquí de sair á casa, a siesta tómase despois ás 5 da tarde, porque total á noite non hai festa. Pero falta a carne ao postre. Bueno, pero si quedades, hai churrasco para despois, pos que queden. Un aplauso para Usquiña. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare una canzone piano piano, lasciatemi cantare